Moi bons días a todos e a todas, benvidos e benvidas a este auditorio no que, bueno, no día de hoxe temos a sorte de ter esta mesa redonda, estas mesas redondas para falar da muller, do papel das mulleres na industria dos videoxogos, na industria en xeral do audiovisual, non? É un acto promovido polo Consello de Rianxo coa colaboración do vosso instituto no marco do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, no marco das distintas actividades que estamos levando a cabo para conmemorar, para celebrar, para seguir reivindicando o 8M, non? Este que eu creo que é moi importante ter ademais as voces recoñecidas de mulleres, de rapazas que teñen moita presencia nese ámbito, un ámbito que vos, ademais, conocedes perfectamente, seguro que moito máis que min, e nada máis, espero que vos sirva de moito, que disfrutedes na medida do posible da xornada. Grazas por estar aquí e por colaborar, e nada máis, agardo que vaya todo moi ben. Pois moi bons días a todos e a todas. Como xa ben dixeron, estamos aquí para falar do papel da muller na industria dos videoxogos e así. Vou empezar presentando as miñas compañeiras. Pois aquí teño aquí Paula Quintela, que ela é creadora de contido, que está ao seu lado é Raquel Perry McQueen, que tamén é creadora de contido e social media na Liga de Videoxogos Profesional. E, por último, temos a Concepción González, que é directora de desenvolvemento en Electronic Arts. Bueno, vamos a empezar por unhas preguntiñas. A primeira pregunta é que desafíos atopaches na túa actividade nesta industria do entretemento digital e que estrategias utilizas para superalos? Empezamos por orden de... ¿Esto? Hola. Vale, no se me escuchó. Me voy a acercar máis. Bueno, eu sou Paula Quintela e dedícome a crear contido, máis ou menos. Desafíos como tal, eu considero que non é que me haya topado, o que calquera persoa pode atoparse, sobre todo ao momento de retransmitir en Twitch, que me vai ver? O meu tío e a miña hermana, pero eso ao final é unha etapa que pasa todo o mundo, ao final pode saírche ben, pode saírche mal, o máis importante é que estés disfrutando sempre o que fagas, eso sempre. Xa o que veña que sea porque teña que vir e non como que vou buscando algo, vou buscando un fin. Pero o desafío eu diría que máis ou menos ese, porque creo que é o máis importante, dar ese bache de decir, pasar a decir, ostras, que se danme o Prime os meus amigos, que me vai dar alguén que non me coñeza? Entonces, xa cando pasas de eso, xa creas unha comunidade, aí é todo máis estable, máis o que a xente ve cando ve a xente que se dedica a eso, basicamente. Pero eso é o máis grande, o que eu diría sempre. Eu aquí concordo con Paula no tema de crear comunidade, quizáis é o máis complicado a hora de crear contido. De feito, creo que os desafíos poñémonos os nós. É unha cousa que nos queremos chegar a eses obxectivos, podémonos rayar se non temos a media de espectadores que desexamos ou que esperamos, pero realmente o desafío poñémolo nós. Esa é pola banda de creadora de contido. Logo, na banda do meu traballo, que traballo como social media na Liga de Videoxogos Profesionais, traballo en Valorant, League of Legends e MotoGP eSports. Aí sí que o maior desafío que atopei foi o avance do mundo dos eSports e quedarnos atrás neste caso. Sempre temos que estar o día cos novos campeóns que salen, cos novos asentes que salen para Valorant. Sí que en MotoGP é máis doado porque é o de sempre prácticamente, non cambia moito o reglamento. Pero sí que o tema da actualización, estar actualizado sempre co todo que sale, para min é un desafío que teño que estar sempre informada diso. Sí, no meu caso, o meu perfil é un poquinho diferente do de rapazas. Eu son directora de desenvolvemento en Electronic Arts e o meu percorrido comecei como traductora de videoxogos. Traballei en empresas como Square Enix, Blizzard, Ubisoft, igual vos soan
polos xogos Final Fantasy, World of Warcraft, Assassin's Creed. En toda a miña carreira, o punto común, pregúntanos Lucía, non? O desafío que atopei. E como comenta Raquel, son eu. Eu son o meu propio desafío. Pero como na vida, se vou cociñar un postre, o desafío é a primeira vez que o fago, como vou facer. Que estrategias adopto eu ante estes desafíos? Unha actitude positiva, é a primeira vez que fago algo, vou non facer, porque eu podo, porque sei como se fai, porque teño a receita no caso do postre, e se non, e se é a primeira vez que traballo nun xogo como Diablo, por exemplo, se eu non sei o que vou facer, voume asegurar que teño unha estrategia. Eu traballo normalmente con obxectivos, eu son moi analítica. Entón traballo con dúas ferramentas que a min son moi útiles. Unha é establecer obxectivos ben definidos. Un obxectivo moi claro para cando quero conseguir, é que son che así catadiña, cando quero conseguilo, que ferramentas vou necesitar. E un punto moi importante para min é quen fixo isto xa, e quen xa tivo éxito facendo isto. Entón, teño o desafío, no caso do postre, quen fixo isto xa antes? A miña boa, vou na chamar. O esa boa, contame como fago isto, cantos ovos, agora que estamos que tomado un troido, as filloas, canta fariña lle boto isto. A que che leve? Bueno, para que me leve como teme que dar, pois isto é o mesmo, no traballo é o mesmo. Se eu non sei como fago, vou ir a unha persoa de referencia que xa o fixo, que xa tivo éxito, e así é como eu estou agora mesmo de directora de desenvolvemento en Electronic Arts, a base de ter uns objetivos claros e ter unhas persoas de referencia moi importantes na miña vida. Ben, cada unha de vós dedícase a unha cousa diferente, pero un pouco ligada ao mismo. Como creedes que vos influi o feito de ser muller ao mundo no que vos dedicades? Non é unha pregunta fácil, pero sí que é verdad que é algo que se fala moito. Esta é a miña opinión, non quere dicir que o que eu diga é que sexa así, pero eu creo que, al menos no meu ámbito, que é Twitch, creo que hai moita xente que dice non, é que te ven porque eres muller, non sei que. Mira, cómproche que poda vir alguén que se quede 5 minutos porque diga que lle justo que sea, pero non se queda, se se aburre, non se queda, Entón, este é un tema que se tratou hace xa o ano pasado, entre os streamers máis grandes, se debateu moito. Eu estou de acordo en que sí que é verdad que sendo muller é un pouco máis fácil crear comunidade, pero os que son grandes, para chegar a ser grande, non. O sea, hai unha entre os grandes, pero é como que hai como un límite que é como que é máis fácil subir, pero non é máis fácil chegar máis arriba aún. Non sei se me explico. Pero, eso. Eu aí, na parte da creación de contido, coincido totalmente con Paula. É moito máis doado comezar sendo muller polo tema de crear comunidade, xa simplemente por a curiosidade de que xera unha muller creando contido, van verte máis, ou simplemente por xulgarte, pero van entrar máis. Pero no momento de crecer sí que noto ese teito de cristal que molaría rompelo e que fose precioso e maravilloso e todos podísemos ter as mesmas oportunidades, pero por desgraza non é así. Tamén é un pouco o que demanda o público e o que decide. Creo que sería máis doado se tivésemos as mesmas oportunidades, pero bueno. Logo, eu, pola parte de traballar na LVP sendo muller, creo que aí sí que non teño nada como tal que dicir, porque eu, no meu caso, teño os compañeros maravillosos, nunca tive ningunha traba con iso, nunca tive ningún problema. Creo que neste caso non afecta o meu traballo nada, sexa muller ou home ou nada, pero sí que na creación de contido aí sí que noto unha diferencia abismal. Eu vou coller un poquinho que comentas da importancia da comunidade coa que estés, sobre todo no aspecto máis empresa, industria, non? Tema contido, deixo vos
Eu penso que o feito de ser muller, como na vida, insisto, ten os seus retos e as súas oportunidades. Eu enfoco desde dúas perspectivas. Unha perspectiva individual, ti como persoa, e unha perspectiva de comunidade, de grupo, de cultura do redor. Como persoa individual, eu penso que o que eu teño que facer é traballar nas miñas habilidades sociais, comunicativas, técnicas, para poder enfrentarme ao entorno, a asegurarme que estou dando o mellor de min, pero a maiores, ao nivel da comunidade, é moi importante que entre todos entendamos que sexas home, muller ou o que queras, tanto dá o importante o que aportas, o valor, o respeto, a colaboración. Claramente a cultura arredor é moi importante. A min gustaríame engadir algo, se pode ser. Nada. Que sí que, claro, eu como social media a veces sí que encárgome tamén de ser community manager e publico moitas cousas e sí que sempre me responden en masculino, dando por feito que son unha persoa de xénero masculino. Iso sí que o notei sempre que estou de CM en algún clube ou na LVP mesma, sempre dirixes a mí en masculino. E iso sí que non me molesta como tal, porque non representa a miña identidade a conta, pero sí que penso, por qué? Porque non sei, simplemente. Perdón. A mí esta parece unha pregunta moi interesante. Por exemplo, aquí temos as súas diferentes opinións no seu ámbito. Por exemplo, desde o instituto, eu tamén vexo que ser muller é un factor que dificulta moito e que implica moito, porque, por exemplo, eu estudio o ciclo, é un ciclo totalmente feminizado, que todos somos mulleres, e eu personalmente creo que eso tamén dificulta ahora no mundo laboral, porque é algo que eu vexo que está menos valorizado, e eu creo que tamén dificulta moito a hora de oportunidades e que non hai unha igualdade. Como dixeron elas, por exemplo, pois sí que é verdad que hai dúas partes, a parte de grupo e a parte de ti mesmo. Eu creo que son valores moi importantes. Eu creo que sí que estamos en desigualdade de condicións, tanto en calquer ámbito polo feito de ser mulleres. Outra pregunta que vos quero lanzar é que prácticas e iniciativas considerades que son efectivas para promover a inclusión e a diversidade nas empresas e no voso ámbito? A ver, no meu ámbito é un pouco complicado porque non existe un régimen, ningún convenio que diga... Non, ao final é como que cada un o seu contenido, cada un fai o seu contenido e non ten as normas, nin sigue unhas normas, nin un nada. O único que eu podría suxerir ao mellor é que os que teñen poder, que son os de arriba, al final, eles, a hora de crear eventos e tal, son os que teñen nas mans poder decir, vale, a quen incluímos aos de sempre, aos de, sabes, ou as de sempre, a máis mulleres, a máis homes, pero realmente só eles teñen o poder para nada máis, o resto é o que están nosas mans. Eu creo que mesas como esta axudan tamén a que máis rapazas tamén vexan que poden adicarse a isto, que poden ter unha oportunidade no mundo dos videoxogos, sexa diante da cámara, detrás, nunha empresa dedicada aos videoxogos, que vexan que teñen exemplos. Eu, por exemplo, cando comecei a crear contido, de feito, cando comecei a crear videoxogos, eu non tiña ningún exemplo femenino coñecido que crease contido ou que xogase incluso videoxogos. Eu xogaba co meu tío, co meu primo, ou cos meus amigos, case todos rapaces. Eu creo que é importante dar esta visibilización a estes espazos, a mulleres que adíquense á industria e que leven tempo tamén nela e controlen un pouco do que hai para tamén allanar o terreo, que as xeracións que veñan teñan o máis doado. Totalmente de acordo. Insistindo no feito de eventos como este, que gracias ao Concello, gracias Albo por organizalo, pareceme un tipo de iniciativas clave no que mulleres representantes de xeración de contido, da LVP, que emocionome, porque realmente estamos aquí de algún modo para transmitir esta mensaxe de pódese, un pouco o que comentaba ao principio, onde xa xente de referente. Estamos aquí por vos e para vos.
Se vos interesa a industria, se vos interesa moveros, estamos aquí. Despois temos unha sección de preguntas e respostas, aproveitade precisamente para iso. Este tipo de eventos fomenta evidentemente a inclusión. Xa dentro da empresa, me gustaríame comentar tamén relacionado co que decía do ámbito non o individual, pero de cultura. Eu traballo por unha empresa grande que é Electronic Arts, empresa americana. Sí que é certo que dentro das empresas hai moitas actividades que se poden facer para asegurarse que o perfil dos empleados non sexan o típico perfil de empleado de videoxogos habitual. Eu traballei en moitas empresas, traballei en Square Enix, como xa dixe, en Blizzard, en Ubisoft, en xeral, pois todas, case todas, teñen esta política de inclusión. Despois, algunhas teñena porque queda bonito na página web, e outras teñena porque realmente fanse cousas. Un exemplo, en Electronic Arts hai grupos de empleados de diferentes temas. Como comento, unha multinacional, moitos grupos, entón, pois, dende grupo de xente que lle gusta xogar os indies até grupo de mulleres da industria ou mulleres que somos xestoras de proxectos, diferentes grupos, ou grupo de xente con raíces indias, xente con cultura latina, hai mogollón de grupos deste tipo. Isto o que fomenta moito é a diversidade de opinións, de culturas. Todo isto reflicte no produto, no xogo. Por qué? Porque pasa a ser un xogo moi amplo a nivel cultural, moi diverso. Unha cousa que as empresas teñen moi en conta hoxe en día é que diversidade é igual a cartos. Por qué? Porque se o meu produto, en vez de ter como obxectivo A, B, C, ten como obxectivo A, B, C, D, E, F, G, representado, porque xa non son homes tal e tal, senón que son homes, mulleres, etcétera, etcétera, van comprar máis xente que antes. Entón, a inclusión e a diversidade é algo que interesa ás empresas polo xeral. O importante é estar ali para saber guiálos coas estrategias adecuadas, respetuosas. Seguindo un pouco por este tema, vós personalmente creedes que esa diversidade de opinións, de ideas, pode afectarvos máis por ser mulleres que a vosa idea lo sala da vosa cabeza porque teñades por ser mulleres que si forades homes? Credes que condicionan vos máis, que as vosas ideas sean vosas, sean propias, porque seades mulleres? Eu creo que ser muller condiciona de todo na vida. Que non podo dar outro tipo de resposta. A mí parece maravilloso, eu estou orgullosísima de ser muller, vamos, pero condicionate en todo. É que eu non sei ser de outra maneira tampouco, non sei a outra visión. Pero sí, claro, sí, é que como a todo na vida, non podo darche unha resposta concreta, non sei tampouco. É que eu, por exemplo, eu a mellor xa non é o mismo que, é un exemplo así básico, pero a mellor non é o mismo que veña alguén a dicirme ou a preguntarme algo, sea muller ou home, por exemplo. É que depende todo, o sea, sempre é diferente. Máis específicos que non sei. Credes que as vosas ideas son máis criticadas? Sí. Pero que eso xa se ve, por exemplo, nos videoxogos ou nos streams, sobre todo, no meu caso. Sabes cantas veces se algún home fai algo é Deus, é que gracioso, pero se ponse a gritar no stream, que gracioso é, pero se me poño eu a gritar, non grites, que faz, non sei que, eso é moi diferente. Eso sí. A min iso pásame constantemente, porque eu son moi bocazas, son moi mal falada tamén, e moitísimas veces teñome comparado con que teño actitudes de home, simplemente por soltar, con perdón, fillo da puta nun stream, por exemplo, porque sí que cabreámonos as veces tamén e gritamos. É o que falamos, de que o reflexo, o que se ve na industria é un reflexo do que pasa na vida real. E certamente hai certos estereotipos. Es un home, podes te comportar así, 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 se unha muller, ou esperamos que te comportas así, así, así. Ahora, que temos que facer entre todos, entender que o que importa é a experiencia vital dun.
o que eu aporto. Son graciosa porque digo fillo de puta nun stream, pois mira, xa chiche fai gracia a mí, xa chiche fai gracia fenómeno. Pero que iso, que o que importa é o que aportamos cada un a nivel individual e despois según os gustos que teñas por un lado ou por outro. Como creedes vos que vos condiciona máis o ser muller? No vosso ámbito a que vos dedicades ou en persona? Ou credes que vai un pouco ligado? Eu creo que vai un pouco ligado porque o que fago eu, por exemplo, ao final é o mesmo que... É dicir, o meu stream é unha comunicación constante cas persoas. E ao final, eu non vexo, cando vou a algún evento e conozco a xente, non sinto tampouco ninguna diferencia, porque non é nada diferente ao mellor como a lo mejor pode ser traballar detrás dunha empresa para facer outras cousas. O meu ámbito ao final é comunicarme. Entón, tal cual estou comunicándome aquí contigo, podo estar na miña casa falando ca xente que está do outro lado da pantalla. E crees que te afecta máis comunicarte a través dunha pantalla polos comentarios que podes recibir ou que te condiciona cara a cara? A min personalmente non, porque dame igual en todo. Pero, obviamente, se a mellor tes unha personalidade que che pode afectar un pouco máis o que van a dicir, ou mellor isto non o digo, entón, claro, iso xa depende un pouco da persoa. No meu caso, eu sinto que non. O sea, é meu mismo estar falando na miña casa, na miña pantalla, que falando en un evento gaming e conocendo a xente. A ver, eu que... Non diría que son unha persoa diferente en stream que en persoa, pero en stream córtame moitísimo. Precisamente porque tampouco quero dar unha imaxe demasiado agresiva ou demasiado, pois eso, bocazas, pero sí que creo que se fose home non me cortaría tanto nun stream. Daríame máis igual. Crees que te cortas polos comentarios que podes recibir? Sí. Sí, a ver, eu deixei de facer stream bastante tempo por iso. De feito, eu tiña un Instagram relativamente grande, pecheino, e deixei a creación de contido, porque chegou un momento que a min o hate non me afectaba. A mí afectaba non poder ser eu mesma en stream. E agobiaba moitísimo. Iba a mogollón de eventos presenciais, participaba tamén neste tipo de mesas, e ás veces eu tiña unha opinión un pouco máis controvertida e sentía que tiña que cortarme, pois iso, polo feito de ser muller, é dicir, non podo dicir tampouco o que quero. Pero quizás iso tamén foi unha percepción miña que tamén estou intentando cambiar, intentando ser máis aberta comigo mesma nese sentido, de dicir, mira, se son así, son así. E se non che vai gustar, pois, ok, pa diante, non me importa. Pero sí que no traballo non me afecta realmente. Porque, ao fin e ao cabo, teño que poñer A, B, C. Sí que organizo os programas e o que publicamos, sobre todo en MotoGP, que é o proxecto que eu máis levo, pero non me corto tampouco de nada. É o que teño que facer e punto. Aí non me condiciona. Parece moi interesante o que comentadas porque estou totalmente de acordo. Penso que como nos afecta o que ven de fora de nós é un reflexo de nós mesmas. O que podemos controlar é como nos reaccionamos a eso. O que comentou ao principio, de que hai dúas vías de traballo, unha individual, e dentro desta vía individual de como comunico non é só a lingua que uso, tamén os medios, onde estou máis cómoda. Estou máis cómoda nun auditorio falando con rapaces, estou máis cómoda na casa facendo un stream. Iso tamén é comunicación, é entender e traballar nas habilidades. Se o que eu quero é contribuir á comunidade, pois igual teño que facer as dúas cousas, entón adáptome a iso. E seguindo co tema que comentaba Raquel de ser unha mesma, he visto algo que aprendín, xa teño unha idade, non moita, pero que cando te sentes, eu a nivel empresa, cando te sentes na casa é cando podes ser ti mesmo. E iso é clave. Para min pareceme que dentro do que falamos, de que seres muller condiciona tal, non, o que condiciona é que ti estés nun entorno no que podas expresarte como ti queiras sendo ti mesma. E que a xente que está ao redor sexa auténtica nese punto. Que
Temos a mesma opinión? Pois temos a mesma opinión. Que temos opinións diversas? Pois igual é máis interesante. Pois igual sí que entender que en vez de calarnos, porque non me apetece abrir esta polémica, son a única na sala que pensa isto. Non, pois precisamente, porque estás aportando unha visión diferente, estás aportando unha experiencia de vida diferente. Entre nós 4 aquí temos 4 experiencias de vida moi, moi diferentes. E se xuntamos o resto do auditorio, bueno, a saber. Que interés ten que veña eu aquí e vos conte a miña vida? 1, 2 puntos. Ahora, se entre todos falamos, conversamos, é moito máis enriquecedor. Pero para iso o importante é que sexamos respetuosas e respetuosos con nós mesmos. Temos que ser os primeiros en respetarnos, porque senón os demás non nos van respetar. E se eu estou nunha sala e alguén di algo no que eu non estou de acordo, cos meus valores, está atacando os meus valores, o que teño que facer, penso eu, é falar. É dicir, non, mira, voume respetar e vouche dar a miña opinión. Ahora, é un paso grande. Pero cando estás nunha sala na que podes realmente dicir, chicos, eu penso isto, e non pasa nada e a xente di, pois mira, un punto de vista que eu non tiña, pois eu non estou nada de acordo. E despois vas tomar un café tan tranquilo, aí, como digo eu, é cando te sentes na casa. Antes dicíades que moitas veces que vos cortades de decir o que pensades polos comentarios que ides a recibir. Como gestionades vos esos comentarios? Tanto a través das pantallas ou así, ou tanto a través de persona? Yo no me lo corto, o sea que no puedo opinar. O sea, realmente me da igual. De hecho, soy una persona que yo, por ejemplo, cuando es una cosa graciosa que a la gente le hace gracia, porque yo, por ejemplo, yo grito cuando me enfado. Pero yo sé que los decibelios de mi voz, en cuanto a salud acústica, pues a lo mejor no pueden venir muy bien. Entonces yo voy a seguir gritando. ¿Qué hago? En el micro lo tengo para que popee, en plan, en cuanto alcanzo un volumen tal, se corta. Entonces, si yo grito, se corta. Y es la solución que yo tengo, pero no dejar de gritar. Entonces, yo personalmente soy una persona que si lo pienso, lo digo, obviamente siendo consecuente con esto, me refiero, no quiere decir que yo diga cualquier cosa en cualquier momento, pero si yo tengo una opinión que en cualquier momento quiero expresar, lo voy a decir, sea en stream, sea en persona, sea donde sea. O sea, que a mí personalmente, como persona, no me afecta. O sea, yo me da igual lo que digan, ¿sabes? Pero sí que entiendo... Dime. Sí que entiendo que haya gente que le pueda afectar más, ¿sabes? Sí, también es cierto que obviamente cuando tú empiezas en algo, todo abruma al principio, ¿no? Un cambio de trabajo, un cambio, todo, al principio cualquier cambio en tu vida abruma a cualquier persona, entonces todo va a ser al principio pues como vas a ir cauto con las cosas. Entonces yo llevo 4 años streameando, para mí estar streameando es como estar hablando con mi vecina de toda la vida, ¿sabes? Entonces a mí eso, y al igual también soy una persona que soy muy extrovertida porque soy así. Entonces, a la hora de también tener eventos y relacionarme con la gente, yo le hablo a la gente, aunque no la haya visto nunca, como si nos conociéramos de toda la vida. Entonces, en ese sentido, mi personalidad me permite el hecho de que a mí esas cosas no me importen realmente. A ver, eu teño que aclarar que eu as opinións non as corto, eu solto todo. O que sí que me corto é a forma de responder ás veces a xente. Se a mí me veñeme a tirar hate ou a dicir calquer cousa, eu respondo. E iso é o que cortei, e iso é polo que eu gañei en saúde mental tamén cando deixei Twitch unha tempada. Porque cando viñan a comentar algo de a fregar, que é unha cousa tipiquísima que nos din as mulleres cando estamos xogando, eu respondía, pero respondía moi mal, e iso foi o que máis cortei. Pero non, en canto a opinións, tampouco me tome nunca en política ni nada cando estou en Twitch. E se veñen a preguntar, digo, mira, se queres falar de política, ve un canal de política, eu xogo videoxogos. E se non, se eres o meu amigo, imos a debatir. Pero se non tenho nada que falar contigo, as miñas ideas son miñas e creo que tamén conseguín separar bastante ben o personaxe público que tiña nese momento da miña vida privada. Eu non falaba nin de religión, nin de política, nin nada, porque son temas que non me interesaban, non por non dar a miña opinión, porque realmente non teño ningún problema en dala, pero sí con xente que non coñezo e que non lle vai importar e simplemente por crear polémica ou por sacar un clip fora de contexto, aí sí que non o vou facer, porque non creo que teña que meterme nese tipo de
debates. No meu caso, o tema dos comentarios, eu non sou moi activa en redes sociais, non o típico usuario de base, pero sí que, evidentemente, como eu xestiono equipos, estou en moitas reunións e tomo moitas decisións a nivel directivo, e claro, sempre hai algún comentario que pode estar máis ou menos fora de lugar, basados na percepción do feito de que, bueno, é xestora de proxectos muller ou manager muller. Eu teño unha regla moi básica, e isto penso que ben, eu estive traballando en Francia moitos anos, e os franceses teñen unha visión moi clara do que é a liberdade. A liberdade e o respeto, que para min é a miña estrela polar, de algún modo. É sencillo, a túa liberdade acaba onde comeza a miña. É o mesmo co respeto. Eu vou te respetar sempre. Ti tesme que respetar a min. No momento no que ti faltas no respeto, non é que eu che vai a faltar o respeto, pero xa está, ata aquí chegamos. Non quere dicir que eu che vai a faltar o respeto, quere dicir que vou intentar, pola educación, que non funciona. Non me interesa. Eu tiña que conocerte fai 5 anos ou así, para non responder así como respondía. É que eu, por exemplo, no meu caso non son de enfadarme, porque, por exemplo, eu o que solo xogar é Valorant, non? Entón, a min, cada vez que alguén ven a decirme algo, a min faime gracia. Non sinto un deseo irrefrenable de insultarle. Por exemplo, unha tontería que a xente que xogue Valorant só va a entender eles esta referencia, pero a veces estou xogando e ven alguén e pon ve á cociña. Eu digo, pero se estou en Vine, non estou en Icebox. É que a xente que xogue vai entendelo. Entonces, gústame contestar, sabes, así, pero non me enfado. Me dá igual. O cojo e se é outra cousa que non tal, pois van. Entón, sabes? Vos, que consellos lle daríades ás novas xeracións, máis centrado ás mulleres que queren entrar neste mundillo? A ver, eu, así como máis específico a mulleres ou en xeral, o que sempre digo no caso do stream, é que hai moita xente que diga, pois vou facer stream porque quero ser streamer. No. Para facer stream ou faz porque che gusta, porque te apetece xogar, non por o que decía antes, non por eu quero lograr isto, non. Porque tanto eso como todo na vida, o proceso é parte tamén do tal. Entón, o que tes que facer é porque a ti te apetece, gústache e xa está. No tema de muller, pois ao mellor así máis específico, que obviamente que esa condición non sea algo que che impida ou que non vayas a pensar non, é que ao mellor se eu fose home faría, non, porque de feito ti tes máis, no meu punto de vista, máis facilidade para crear comunidade. Isto tamén depende de moitas persoas, porque eu conozco a xente que, sendo home, é algo que se lle dá moito mellor que sendo muller, eso depende moito, pero que nunca eso va a ser nada que cho impida, porque eu creo que tampouco é que se cancele tanto, porque eu creo que a veces vemos, sobre todo, cando ten máis repercusión a xente que ten moita visibilidade. Pero eu, por exemplo, me ve xente. Non teño hate, non teño moitos comentarios, como che digo, no stream que me veñen, non son sempre. A lo mellor é unha vez á semana, non é moito, ainda que sean 100 e pico personas as que teño, sabes? Obviamente, cando ao mellor te están vindo 20.000, é máis probable, pero realmente non hai tanta toxicidade como, por exemplo, é que realmente o ten unha muller con 20.000 seguidores e un home tamén. Ten a toxicidade en todos lados, vamos, eso sempre. Pero que non é tanto, non hai xente mirándote con lupa, como a veces pode darte esa sensación, sabes? Non tanto, non. Eu creo que fan moito barullos que tiran hate tamén. E tamén ás veces dáselle demasiada importancia, non importancia, demasiado bombo a unha actitude que obviamente hai que facerlle caso e hai que cortala de raíz,
pero creo que ás veces tamén centrámonos moito falo na creación de contido, no negativo que pode supoñer ser muller na creación de contido por todo o que te podes enfrentar, pero que tamén podes gañar moitísimo. E non falo de diñeiro, senón... Eu gañei moitísima confianza dende que creo contido. Eu estudei teatro e nunca tive a confianza que teño desde que estou diante dunha webcam. Como consello, as novas xeracións de mulleres neste caso, que se atrevan, que fagan, que... Vou dicir unha cousa porque parece moi importante, é que, sobre todo, que tamén o falamos antes, que al final o principal desafío somos nos mesmos, é que a mente humana está preparada para que poden decirme 50 comentarios positivos que me vou a quedar con un único negativo. Pero eso no... O sea, o primeiro é ser consciente de eso, que vas a recibir 100 mensaxes positivos, 100 ou máis, pero ti vas a acordarte de un ou dous que non o son. Pero é a túa mente xogando contra ti mismo. Pero creo que isto tamén é un proceso de aprendizaje. Sí, non, eu que exactamente refiro a iso. Damos moitísima importancia e fan moito barullo tamén os comentarios negativos, centramos moitísimo neles porque, obviamente, non sei se pasa a todo o mundo, pero a min pasa moitísimo que o famoso síndrome do impostor, creo que se chama, que crees que todo faz mal e aún encima se te reforzan eso con comentarios negativos, sempre vas pensar que faz peor do que verdadeiramente faz. E tes comentarios positivos por todos lados, da túa familia, dos teus amigos, da xente que te sigue e te valora, pero vas centrarte nesa persoa que non te coñece, que viute un día, deulle rabia o que fixeches, ou envexa, ou o que sexa, e ali métese a tope. E, bueno, como consello iso, que se atrevan, que hoxe en día non temos que ter barreiras, nin por ser mulleres, nin por ser xóvenes, nin nada. A mí pareceme que as barreiras están para derribalas. Temos moi bons referentes na industria tamén, tamén falo por as miñas compañeiras, como para entender que isto é unha cousa que podemos derrotala entre todas, entre todos tamén, se nos xuntamos e traballamos un pouco todos a unha. Isto en parte da creación de contido, porque creo que é onde estamos máis expostas. Pero eu, na industria na que traballo, o que os podo recomendar é que sexades homes ou mulleres e que vos formedes. Eu formeime moito en redes sociais, estudei en escolas privadas, non sempre é necesario, pero eu sí que o recomendo, porque sí comunicarme dunha forma moito mellor, sei usar moitísimas ferramentas que axudan moito a hora de publicar e non ter que estar sempre publicando, escribindo no último momento, senón programar, todo iso. Non sei, no meu caso estudei un máster porque apaixóame o que fago. Encántame o que fago, encántame ser social media, creo que máis incluso que crear contido, porque suponme menos esforzo e menos exposición. Non é preciso tampouco estudar un máster, pero eu insisto, tedes que estar sempre moi informados e sempre estar na última do que sae de redes sociais, estar atentos aos algoritmos, estar atentos a novidade que salga no xogo que os adiquedes e todo ese tipo de preparación non está nunca de máis. Totalmente. Eu normalmente, cando falo así cos que me preguntan, non? Como podo chegar a... Eu fago sempre a mesma... Sempre lles facilito ferramentas coas que eu traballo. Unha desas ferramentas é entender o primeiriño de todo que é o que te motiva, que é o que che vai facer erguerte pola mañá con ganas, todos os días. Cales son os teus valores? A parte, eu xa vos dixen, non que era moi estruturada, teño unha lista de 25 valores, faltame unha pizarra aquí agora. Lista de valores e seleccionades os 5 valores básicos para vos. No meu caso, o meu valor principal é a familia, a estabilidade económica, e todo ten salud, e todo ten unha lógica. Saúde, por que a saúde? Bueno, pois porque fai uns anos, caín na neve, rompín un codo, estive moitísimos meses de rehabilitación e entendín a importancia que valerse por un só, porque non podía facer nada. E sempre estaba dependendo de alguén. Entón, ese é un valor clave para min. A familia, tamén, bueno, pois porque xa teño un neno, estou casada e, pois,
É importante para min estar cerca da familia. De aí que a día de hoxe eu estive traballando, dixevos non, en París, en Londres, a día de hoxe eu estou como traballadora en remoto, dende a miña casa en Pontevedra, a media hora dos meus pais, a media hora dos meus sogros, a media hora dos meus avós que aínda viven. Iso para min é clave. Entón, facer un poquinho esta lista de que é o que me motiva e cales son os meus valores. E con iso entender que quero facer no futuro que vaya acorde con isto. Por qué? Porque van nos facilitar o ser un mesmo. Porque non vou estar loitando todos os días contra os meus valores, contra o que me motiva. Para min é o esencial. É traballar ben, entender ben quen és, que é o que te importa, que é o que te motiva, que é o que te frustra. Por qué? Porque agora tamén de enfrentarte a certos comentarios, a certas situacións no traballo, vas a entender. Esta situación non me gusta porque vai en contra deste valor meu que é X ou Y. Unha vez atedes isto, pois sabedes, pois mira, pois penso que este tipo de traballo vai en liña con isto. E aí xa entramos no tema da formación. Eu insisto sempre, tamén con outra ferramenta, que chamase o 70-20-10, que quere dicir isto? Que o 10% do tempo que eu lle vai a dedicar a este obxectivo, que é ser, no meu caso, a directora de desenvolvemento, o 10% do tempo que eu teña vai ser formación. Unha formación, o que comentaba Raquel, non? O 20% do tempo vai ser falar con xente que xa o conseguiu. E a min isto pareceme clave. Por qué? Porque eu teño titulitis, como se soe dicir. Mirad o meu currículum e teño moitos másters, teño moitos cursos, gústame, de sempre. Pero o falar coa xente é algo que eu adquirín, que entendín que o importante é que a persoa que xa chegou ali, que xa tropezou coas pedras, che conta como chegou alá, mira, ten cuidado con esta pedra. O 20% do tempo. 10 formación, 20. O resto do tempo, a traballar, a gañar experiencia. Esas serían as miñas recomendacións. Valores, motivación e o 70-20-10. Vos credes que alguén, bueno, estábamos falando da motivación, de que si quere empezar que empece, vos, como a unha persona que quere empezar, o feito de que se expoña a comentarios negativos, porque vai estar exposto, que consellos lle daríades para que esos comentarios non é que non lle afecten, pero que lle afecten menos ou dunha forma que non se rinda a lograr o que ela quere, porque empezar nesto é algo que lle motiva, é algo que lle ilusiona, que consellos lle daríades vos para enfrentar esos comentarios negativos, esos comentarios tóxicos, para que a persoa non perda a motivación de facer o que ela quere? Eu creo que o primeiro de todo é saber que son esos comentarios tóxicos. Porque la verdad é que a maioría, por non decir na súa totalidade, son xente infeliz que cando ve que outras persoas fan o que lles gusta, se frustran eles mesmos e por eso proxectan esos comentarios negativos. Primeiro identificalo e saber que son, porque é o que son. Porque seguramente esa persoa querrá facer o mesmo que estás facendo ti e non é capaz. E como se frustra, pois comentario tóxico, comentario negativo, para sentirme un mellor comigo mismo, fagote sentir a ti mal. E eu creo que, sabendo isto, sabendo que realmente, vendo que os comentarios negativos, o que son, é nada máis que eso, estar orgullosa de ti mesmo por haber dado o paso, estar orgullosa de ti, do teu traballo, da tua motivación, do que ti faz, e saber sempre que hai xente que quere estar onde estás ti, porque é así. A mí é que coincido totalmente con Paula, porque a mí custoume moitísimo entender isto. De feito, xa vos digo, deixei de facer streams por un pouco por estes temas, por a miña forma de levar ese tipo de comentarios. Estuve un tempo na psicóloga, simplemente por tratar isto, e pareceme ferramentas super útiles e super claves, o feito de pensar, son persoas que non te coñecen, probablemente aspiren a conseguir cousas que ti consegues e deberías sentirte orgulloso ou orgullosa por eso mesmo.
E son persoas que realmente sí, podo considerar que son infelices, realmente. Se precisas criticar a outros polo que fan e polo que a outros lles fai felices, home, toda crítica positiva é ben recibida, tipo, mira, creo que deberías cambiar o micro, non se te entende ben, ou deberías utilizar esta mecánica neste xogo, ou deberías acudir a esta fonte ou publicar un tuit en vez de tal, porque pode extrapolarse a calquer cousa. Pero é que hai unha regla moi básica, a regla dos 30 segundos, algo así. Se algo que se pode cambiar no momento, podes dicilo. Se non, vale tamén para criticar a outra persoa polo aspecto, por calquera outra cousa. Non o digas, non o fagas e, sobre todo, non lle fagas caso. A min axudoume moitísimo centrar a miña cabeza en dicir o meu obxectivo é este. Todo que me alonxe do meu obxectivo, sendo cousas, obviamente, insanas, o aparto da miña vida. É o que a filosofía que ocupo eu agora. Sí, é pouco máis que engadir. Eu penso que o feedback, non? Como dicimos na industria, os comentarios que recibes. Eu considero que o feedback é un regalo. Quere dicir que unha persoa que eu adiquei tempo a pensar en ti, en como podes mellorar ou en comentarche, pois isto, por aquí sí, por aquí non. De aí o regalo. Ahora, pode ser un regalo que che guste ou que non. Pode ser o que che faga falta ou que non. Pois como un regalo, podelo coller e dicir, oi, pois, un xogo da Switch, váleme, fenómeno, tiña ganas del. Un xogo da PlayStation 2, pois, bueno, levar o meu do videoxogo en cangas, porque eu non podo facer moito con isto. Pois é un pouco parecido. O importante, penso que pensar quen somos, o obxectivo, non? Como comentan as miñas compañeiras, pero sentirte coa autoridade de decir, non me interesa este feedback. Fora. Como un globo, pínchalo fora, desapareceu. Outro, pois sí, este, mira, é crítico, pero sí que hai algo que podo aprender, que podo, o do micro, o do tal, pois sí. Vos credes que, bueno, movemos no ámbito dos videoxogos, dos streams e así, vos credes que poder recibir máis comentarios de un home ou dunha muller por dedicarvos a isto? A ver, eu digo a día de hoxe que eu teño máis viewers masculinos que femeninos, aínda que estou moi orgullosa das viewers femeninas que teño, pero é a lei da oferta e da demanda. Ao final, se hai 100.000 persoas vendo Twitch e 70.000 son homes, sabes? O sea, claro que un maior porcentaxe de homes, pero que tamén son máis homes os que utilizan a plataforma. Eu, no meu caso, sí que teña unha comunidade máis grande de mulleres no seu momento. Era unha cousa curiosa, pero eu estaba contenta, a verdade. E agora, a ver, eu agora volvín fai poucos streams, entón sí que tampouco teño unha comunidade moi grande, a maioría de xente que me vía pois pásase de vez en cando, tampouco me molesta. Pero sí que pasei un tempo creando contido de, non sei se coñecedes o xogo do Pokémon das cartas de agora, do TCG Pocket, o tempo que pasei creando contido en TikTok e en Instagram dese xogo, o 99% dos comentarios eran de homes. Sí que aí sí que notei a diferencia entre a comunidade que eu tiña e a comunidade que apareceu despois cando creaba contido para Pokémon. Aí sí que notei un cambio abismal, pero sí que na maioría a min víame moitas mulleres. Non precisamente por xogar a xogos que tradicionalmente sexan considerados para mulleres, senón que eu creo que era por min, porque sempre podíamos debatir tamén un pouco temas, o sea, temos debatido, así como en política non me meto, temas de xénero sí que temos debatido, e temas sobre a comunidade LGTBIQ+, cousas así na miña canle, sempre están ben recibidas. Eu creo que creei un espacio moi seguro para as mulleres que estaban na miña comunidade. Non digo que ti non, Paula, ni moito menos. No, sí, yo lo digo, o sea, estoy moi orgullosa de la de mujeres que tengo porque son muchas. Sí, non, eu coñezo bastantes tamén do teu chat. É unha comunidade moi guai. No meu caso, que podo dicir un pouquiño as porcentaxes de xénero na empresas en xeral. Eu sí que notei cambio cos anos. Quizáis cando comecei había unha minoría de mulleres, a día de hoxe non é un 50-50, non é, pero está moi cerca, Exemplo, agora mesmo, eu cambiei de equipo fai un ano,
e somos máis mulleres que homes. Sí, sí. E notase ben. Pois non teño moitas preguntas máis, pero vos non sei se hai algo máis que irades añadir ou preguntar vos. A mí me parece interesante saber que pensan eles tamén do tema de que hai xogos para homes e xogos para mulleres. Por exemplo, eu teño escoitado e lido, teño moitísimo lido en Twitter, o feito de que, por exemplo, os Sims, Animal Crossing, Stardew Valley, todos esos xogos para mulleres. Logo, Counter, Valorant, League of Legends, xogos para homes, xogos de guerra, xogos de disparos e tal. E querer saber un pouco tamén que pensades vos, porque a min dame igual, porque eu xogo os que mencionei antes, en plan os Sims, xogo moitísimo e tal, e xogo tamén un Valorant, e sobre todo fago, bueno, eso sí que considero que é máis 50-50 o roleplay. Creo que sí que o roleplay é máis... non ten nada que ver, pero sí que, non sei. Por comenzar tamén cunha pregunta, con algo para debate. Eu tamén, por exemplo, podo xogar un Dark Souls e logo xogar un Animal Crossing. Pero sí que é verdade que as miñas amigas xogan aos Sims. Non xogan ao Valorant. Pero é que é o xogo é como cando chegan a temporada de Reyes Magos, Papá Noel, e hai xoguetes para meniñas e xoguetes para meniños. Eu nunca xoguei con muñecas. Eu prefería xogar cos coches e cos animais. Pero catalógan así, eu que sei, marketing supoño, porque non sei. Credes que os anuncios que se publicitan de xogos a homes, xogos a mulleres, ten algo que ver co que se anuncia? Do estilo que, se sale un anuncio de algo dun xogo, xa vai dirixido a homes e de outro dirixido a mulleres? Hainos moi marcados que sí. O FIFA, por exemplo. O FIFA está totalmente destinado para homes. Na publicidade, digo. Agora, ca inclusión do fútbol femenino no xogo, sí que notei máis avance cara a enfocalo ás mulleres, pero xeralmente é un xogo enfocado para homes. Así como os anuncios tamén que teñen os Sims poden... que sí que os Sims sería como o xogo que a mí se me ocurriría que xogan as miñas amigas, sí que noto os anuncios dos Sims moitos máis inclusivos que os do FIFA sendo os dous de Electronic Arts neste caso. Non sei que opinas ti niso, porque ti, como estás máis metida igual no tema dos videoxogos, eu, por exemplo, como amante do Kingdom Hearts, que é dos meus xogos favoritos, eu sí que aí considero que non é un xogo que eu diría, este é un xogo para rapaces, un xogo para rapaces. Como está orientado pola publicidade ou por como venden. Sí, eu, referindo ao que comentaba ao principio, non? Eu penso que reflicte a realidade. O FIFA, que é un xogo, un simulador, de algún modo, de fútbol. Na realidade, quen consume máis fútbol? Os homes. Dende Electronic Arts, como estou dentro, non sei o que hai moito interese en ampliar. Polo que dicía, hai cartos, é que non é outra, non é por amor ao arte, non? É que se teño máis mulleres interesadas no FIFA, máis cartos, porque vou vender máis, non tengo outra. Puro negocio. É parecido cos Sims, pois a quen lle interesa máis ese tipo de ambiente na sociedade, pois este perfil ou este outro. Agora, xogos para homes, xogos para mulleres, bonecas para nenas e coches para rapaces. Eu teño un neno de 3 anos. E xoga con dinosaurios, encantan os dinosaurios. E sabedes como xoga cos dinosaurios? A mí faime moita gracia. O dinosaurio grande é a mamá, o dinosaurio pequeno é o bebé. A mí parece moi tolo. Porque si, de algún modo, ele está marcado polo xénero de nenos xogar con dinosaurios, encanta. Pero, de algún modo tamén, na casa, mirará que non hai esa distinción, coas curmáns xoga tamén, con Son Goku, están todos tolos con el, e pareceme moi curioso, de aí que eu que vexo é que non hai realmente unha distinción, hai uns intereses. A él gusta a estética de dinosaurio, pero a forma de xogar, pois quizás sería máis adecuado pois un boniquiño. Compreillo, non lle fai nin caso, telo ali tirado. O bebé é un dinosaurio pequeno que ten, non ten sentido. E, de punto de vista da industria, insisto, non interesa uns xogos para nenos, xogos para nenas. A día de hoxe, quero dicir,
O que interesa a día de hoxe é o mercado global. Xa sexa para Oriente, Occidente, Norte, Sur, da igual. Eu só noto, sobre todo, o que falaba antes, cando chegan as temporadas de regalos, que ora xa non se fai tanto eso, como... Ao mellor ponche unha casita de monecas, pero ves que están xogando un neno e unha nena, sabes? É que eso que é algo que van correxindo, algo que va progresando, porque por sorte evolucionamos e aprendemos, pero sí que noto que se van cambiando esas cosas. Credes que evolucionamos nese aspecto? Sí. Non a lo mellor a pasos axigantados, pero eu creo que progreso hai. Non escoitei. Que avanzamos en ese tema. Sí. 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 Pouco a pouco, pero imos avanzando, que é do que se trata. Sí, entre todos, e grazas a este tipo de eventos, e a formarnos, e a entender, e a estar abertos de mente, claro que sí, claro que sí. Credes que ao mellor un xogo que se di que vai para homes e outro para mulleres pode estar relacionado ao mellor co tema que teña ese xogo? Sí, a ver, os exemplos que puxen, o tema de Sims, que é un simulador de vida, o tema do Stardew Valley, que é un simulador de vida na granxa, son cousas que realmente, se ti pensas na sociedade máis tradicional, eses roles, esas cousas, son ser máis adicadas a mulleres. Entón, sí que por iso creo que está orientado. Non me gusta nada dicir isto, pero en plan, que este xogo para homes, este xogo para mulleres, pero que así, a sociedade tamén vendeunos esta cousa. Non só iso, tamén cas series, tamén cos libros, e con todo. Hai cousas moi orientadas. Eu creo que está ben ter os teus gustos, se xa son meus, se as mulleres. Se eres muller e gustan os xogos os xogos de plan simulación, estilo de vida, todo iso está genial. É que para mí é importante que fagas o que che guste, mentres non sexa nocivo. Eu personalmente non noto tanto eso de que mo vendan para mulleres e homes. Sí que é verdade que hai diferentes xogos con diferentes estéticas, como pode ser unha estética máis oscura nun Dark Souls ou unha estética máis cozy en un Animal Crossing ou unos Sims. Pero eu non sinto que mo vendan para unha muller ou un home, que probablemente sí, e que tamén opino como Conchi, que decía que xa non só por o tema xa non só no tema do xénero, senón que xa polo tema económico, a eles non lle compensan vender algo como un tal. Por exemplo, eu estou xogando ao Monster Hunter agora, non? A min flipoume o nivel de caracterización e personalización que hai do personaxe, que lle podes cambiar e ao mellor fai 10 anos non se podía facer esas cousas, non? É que ao mellor sí que creo que van ampliando un pouco máis ese tal para que non sea xa a lo mellor máis enfocado a homes, a mulleres, porque a eles económicamente o que mellor lle ven é vender a ambos, sabes? Pero sí que no tema de vender o xogo eu non sinto que me especifiquen un xogo para homes e para mulleres. Sí que vexo unha estética diferente, pero esa estética final va no que ti preferas xogar en xogos máis cozy, porque eu teño amigos moi viciados ao Stardew Valley, incluso ao mellor máis que amigas. Entón, pensades que a estética ten que ver co que vai a homes, mulleres? Eu creo que aos mulleres ao mellor tendemos a unhas estéticas máis cozies, que non ten por qué, pero en xeral, poñéndote, por exemplo, amigas miñas que ao final o que máis queren xogar é un Animal Crossing ou un Sims, tamén porque é o que máis coñecen, non? Porque ao final eu poños a xogar ao Valorant, non saben, non entenden, pero por que? Non porque non queran, senón porque nunca se viron nesa tesitura de aprender a xogar a un shooter, por exemplo, sabes? O meu xogo favorito é o Call of Duty de toda a vida. Eu empecé a xogar co Black Ops 1. Pero por qué? Porque iba a casa duns amigos, xogaban, eu empecé a xogar e encantábame, pero a mellor se outra amiga miña non tuvo esa experiencia de coñecer o juego, pois non pudo chegar a eso. Sí, eu estou de acordo. Non sinto que os anuncios como tal, a non ser moi marcados, que ocorre o FIFA neste caso, creo que máis a comunidade a que cataloga ás veces que xogo é para que xénero ou tal. Pero gustame moitísimo o que dixo Paula da inclusión agora nos personaxes, na hora de caracterizar un personaxe. Eu recordo, a min gustame moito os xogos de survivals con zombies e así,
E o tema da caracterización agora no survival está moi, como é? Que hai moito para elixir. Eso, diversidade, esa é a palabra. Dende o xénero ata non binarismo tamén, Iso é unha cousa moi guai que ten Electronic Arts, por exemplo, no tema dos Sims. O tema de incluir personaxes e personalizacións non binarias de calquer tipo de aspecto de xénero ou de orientación sexual, neste caso, que é un tema que eu tamén interésame bastante. Sí, é sobre o tema que comentamos. A vos non vos pasa que agora de xogar, a min pásame, hai momentos, bueno, agora dende que teño o rapaz non, pero antes había momentos no que me apetecía xogar un Animal Crossing e podía botar horas, porque Animal Crossing sabes cando comezas, pero nunca cando acabas, ou igual apetecíame xogar un Call of Duty ou un Overwatch, unha partidiña rápida, e son xogos moi diferentes que o obxectivo, e non falo de público obxectivo home-muller, non, o público obxectivo dende a persona que se chaman videoxogos, non? Estás buscando un xogo de acción, estás buscando un xogo máis tranquilo, non? Un pouco máis por aí. Eu son de toda a vida xogadora de PC, eu xoguei toda a vida a PC, World of Warcraft moitas horas, despois pasei a Switch, pola vida, non podía estar diante do PC tanto tempo, e pois me movíame moito en metro e tal, e a Switch apañábame moitísimo, e agora, dende que teño un neno, móvil. Como pasa unha persoa dende PC a móvil? Pois a vida, os momentos da vida, os gustos que podes ter. Eu, mirademe o móvil, teño todo tipo de xogos, desde xogos de estrategia ata o típico Candy Crush, a xogos moito máis complexos. O bo que temos na industria do videoxogo é que é precisamente unha industria de entretemento. E hai para todos os gustos e colores. Hai días que te apetece ver unha película de terror, non a min porque se non durmo, e outros días que te apetece ver unha película de Disney, pois cos videoxogos é o mesmo. E isto pasa a homes, e a mulleres, e a todos. E a desinformación, credes que tamén pode influir? Porque, no mellor, un xogo, eso, que ten unha estética máis oscura ou así, pensar que é para homes, cando... Claro, é que eso, é o que digo, as miñas amigas xogan aos Sims, pero por qué? Porque tampouco nunca estuveron na situación de xogar a Call of Duty. Pero non porque non lles guste, sino porque nunca ou elas non consideraban que lles fose gustar, ou desinformación, basicamente. Totalmente. Que non é máis que eso. Sí, que aí coincido totalmente con Paula. Desinformación, e tamén a veces falta de interese, por suposto, porque eu considero que os Sims, o non ser partidas, ou o Animal Crossing e tal, eu podo deixar de xogar cando queira, non, porque atrápame. Pero igual non ser partidas é máis doado abrir o PC, a Switch ou o que sexa, e xogar media hora ou o que queiras e tal, e sabes que podes paralo que non vai afectar a tua experiencia. Un xogo competitivo, eu creo que... Non me meto aquí agora, tamén podría entrar un Souls, un Dark Souls, un Bloodborne ou calquer xogo destes no ámbito dos Sims, que son cousas que podes deixar. Pero se xa estás nun xogo competitivo, nun shooter, aí sí que vai por partidas. Iso creo que restringe máis agora a hora de decir teño tempo para isto, en que o empleo. Porque eu moitísimas veces apeteceme xogar unha partida de Valorant, pero digo, son as tantas da mañá, se xogo unha... Ou es que voy a comer dentro de pouco. Exacto, dentro de pouco teño que comer ou dentro de pouco teño que entrar ao curro. A min pásame moitísimo, antes de entrar a currar, apeteceme moitas veces botar un Valorant, pero digo, se vamos ao overtime, que o empate, que fago? Teño que cortar a partida. Ás veces os meus compañeros de equipo dame igual, porque son super trolls, pero a maioría das veces tamén digo, joder, tío, entro para xogar e ao final acabo... Aparte castígate os xogos que son competitivos, obviamente, vaneante un tempo. Ten toda a lógica. E deberían facelo máis, en miña opinión, pero... Non só por quedarte afecado, deberían facelo por moitas barrabasadas que ves no xogo. E se te reportan, que te reporten a IP, non a conta que te faz outra, non, que non te fagas nunca máis. Pero bueno. Iso igual nas redes sociais, Tamén, xa. Pouco que añadir. Pouco que engadir xa, penso. Parece si pasamos a preguntarlles ao público se queren algo que comentar. Non sei se hai alguén interesado en comentar algo.
Quería vos preguntar que foi o que máis a causa que máis vos motivou e tal a empezar a crear contenido, streams e así. A ver, no meu caso, eu sempre traballei e estudiei, e cando comenzou o tema da cuarentena e tal, e pois non que había traballo para compaxinar os estudos, os meus amigos sempre, claro, eu xogaba moito ao ordenador, eu era de Play, pero como xogaba ao Call of Duty e ao LOL, e o LOL no portátil íbame fatal, dixen, mira, compro un PC e xogo as dous cosas no mesmo sitio. E como sempre estaba xogando, me dixeron, vale, pois agora que tes tempo libre, por que non te streameas? E ao principio eu, bueno, sí, jaja, o típico, ¿no? De risas, mira, jiji, jaja, no tengo cámara, pero jiji, jaja, luego que si pongo la cámara y no sé qué pasó, que pasaron 4 años. No sé qué decirte. No meu caso, eu comecei un pouco antes, comecei en 2018 e comecei co Fortnite. A min, eu era xogadora de PC por o LOL, sobre todo de portátil, de consola portátil. Eu xoguei sempre os Pokémon, encántame, eran os meus xogos favoritos, agora podría dicir que o Bloodborne, Kingdom Hearts tamén. Pero regalaronme unha cámara para Play, non sei ben por qué, para un xogo que tiña, e vin Twitch. E dixen, que é isto? Empecé a ver que había xente que facía contido en directo. Eu, como dixen antes, estudei arte dramático, sempre me gustou moitísimo o mundo do teatro, o mundo do cine, televisión, etc. Pero nunca... eu sempre quixen ser actriz, pero cando rematei a carreira dixen, vale, non quero ser actriz, non me interesa isto. Entón, púxeme diante da cámara, moloume moitísimo o feito de crear contido, de crear comunidade, de falar ca xente, encántame falar. Foi así como comecei. Ata 2022 estive en constante, conseguín o partner en 2021, comecei a diversificar o meu contido tamén. Cando conseguín máis repercusión, empecé a facer streams non somente de Fortnite, porque eu facía prácticamente Fortnite. E deixeino, pois iso, a 2022 deixei así a constancia, e voltei agora, realmente, un pouco con tema de Pokémon, en tema de rol. É unha cousa que realmente agora xa me é algo totalmente sinxelo. É prender o ordenador, abrir OBS, abrir cámara, é automático, xa é como outro traballo. É como di ela, é que parpadeas e, no meu caso, pasaron 7 anos e non sei como tampouco, tamén porque tivan o parón, senón volveríame tola. Pero sí, é unha cousa que tiras pa diante e comezas a facelo e non... Xa está. Pensades ao mellor que ti comentabas na cuarentena o COVID, credes que iso vos influiu? No meu caso, isto foi despois da cuarentena. O único do que me arrepinto de non haber empezado na cuarentena, porque na cuarentena non streameaba. Jugaba Minecraft de 9 a 9, eso sí, pero non streameaba. A cuarentena foi un boom enorme. Foi un boom enorme. A base de farmear streams e estar facendo tal, conseguín o partner. Yo arrepíntome de non haber empezado aí, porque foi despois cando terminou. Non sei se hai máis preguntas do público. Boas. Pensades que a reciente caída de varias figuras ilustres no mundo do streaming, co público que se ha perdido desde o boom da cuarentena, o streaming é un negocio actualmente rentable para a xente nova? No. Ni para los nuevos ni para los viejos. Para ninguén. Para nadie. Como din eles, pos masones. Tal cual. Bye bye. Para el resto no. Sí, totalmente. O sea, se vives do stream, realmente non estás vivindo do stream, estás vivindo das colaboracións aparte, non do stream. De Twitch puidose vivir somente 2020-2021. E antes, claro, antes eras coñecido, pero eu no meu caso antes non me coñecía ninguén, pero de 2000, bueno, agora tampouco, pero 2020-2021, aí sí que podías vivir de Twitch e de que cobrabas en Twitch, pero despois era todo colaboracións, ou estar en equipos de eSports que realmente pagasen un soldo decente que non soe ser o caso. Sí. E menos agora. Antes, bueno, ahora. Pero agora está en recesión. 2026 é o ano. Sí.
Que sí, no, en serio, en serio. Non sei que opinas ti da recesión que está habendo tamén agora na industria dos videoxogos. Eu penso que está se vivindo unha recesión na industria dos videoxogos que é normal porque semexante boom era insostible. Eu digo que estamos en barbecho. É que para mí máis que en barbecho estamos chegando a un nivel de madurez, de tranquilidade, de cosas lóxicas. O sea, que non podes estar e todo o mundo invirtiendo como tolos en calquera cousa que se mova, que poña videoxogos na palabra, no tal, chega un punto que, claro, iso non se pode manter. E agora o que penso é que estamos como madurando un pouco máis como industria. Pero vai, a cousa ten para rato. Máis preguntas do público. Si algunha vez pensaste de ir a Andorra. Se alguna vez pensamos en ir a Andorra. Andorra. Bueno, polo mundo do streaming. Non hai cartos. O sea, si estuviese en la situación de irme, me iba. O tempo dos parvos pasou. Eu non marchaba, A ver, o tema da Andorra podemos, se queredes entrar aí, podemos explicar un poquinho máis. A miña perspectiva do tema da Andorra é moi sencillo. Coa miña experiencia, eu fiz en traducción e interpretación na Universidade de Vigo. E non tiña traballo de localizadora de videoxogos. Marchei. Se non teño traballo aquí, se non gano cartos onde vivo, teño que marchar. Volvín cando Electronic Arts creou un estudio en Madrid e xa tiña oportunidade de traballar. Agora que estou traballando da casa, pois o tema dos streamers desde a miña perspectiva é similar. Se ti estás traballando nun lugar e non tes un apoio, uns beneficios, como decían as rapazas, 4 son os que poden facer vida co stream, pois, home, que cada un diversificas, dedicaste a outra cousa e, pois, o importante é que entre todos, institucións, goberno e comunidade, creemos unha industria local que nos interese, de modo que o talento quede. Esa é a miña perspectiva, non sei que pensar. A ver, a min, que cando falaches dos valores, a min parece moi importante tamén a familia e os amigos. Eu estive 2 anos fora, estive en Granada, que non é tan lonxe, e tiña tamén o meu grupo de amigos aí, a miña parella nese momento, pero que eu, de feito, eu son de Vigo e dixen que realmente non teño ganas de marchar de Vigo porque teño a miña rede de apoio aí, que pareceme vital, teño as miñas amigas que son maravillosas, e os meus amigos tamén, por suposto, e que non, agora creo que non marcharía. Se tivese suficiente diñeiro como para dicir podo ir a Andorra, quedaríame onde estou, vamos, marcaría unha casa enorme a facer contido ali ou o que sexa, pero non marcharía a Andorra, non me gusta demais. Gústame Galicia, moitísimo, e quero quedar aquí. A mí gustame máis Galicia, pero me iba. Se vou a ganar máis, a forrar máis... A ver, é que encima estamos, en plan, a ver, é que é un tema complicado este, pero baixo a miña experiencia, no caso de ser, en este caso, streamer autónoma, as cotas... Explica máis, porque eu non entendo aquí, ou te vai moi ben ou non te vai, porque non te pode ir medio. Medio non te pode ir, tente que ir moi ben, porque medio non existe. Entón, claro, eu sou unha persona que non vivo con meus pais, teño que pagar o meu alquiler, as miñas cousas, tal. E se vais añadindo que si cada 3 meses un riñón, ou outro órgano que me vayan quitando, máis cada mes as cotas de autónomo, que son cousas que non entendo, porque un porcentaje do que ganas podo cho comprar, pero tasas fijas mínimas que son exageradas e que non, xa o propio país non che deixa. Pero bueno, que este é un tema xa nos estamos desviando un pouco. Teño razón, pero por aforrar podería ser un tempo Andorra e tal, pero que eu non me... Agora mesmo, igual fai anos sí que podía plantealo, cando comecei ou cando conseguín o partner, pero agora mesmo eu, por exemplo, non marcharía. Eu creo que tamén é moi difícil. Estás no teu entorno, estás
onde estás. E ao final estás tindo outro sitio e deixas todo de lado. É que depende da persoa moito tamén. Eu non me importaría, porque volvería de vez en cando, sabes? Pero a mellor unha persoa que teña unha personalidade non moi familiar, porque eu son familiar, senón que o desapego non o leve ben, eso depende xa, claro. Como se influye no desarrollo de videoxogos que sexan disfrutables para streamear? Pois é unha pregunta moi interesante e moi difícil. Por que? Porque esas son as típicas preguntas que se teñen que plantexar ao momento do diseño do xogo, sobre todo os produtores. Hai moitos xogos que son carne, están feitos para stream, e así, e outros que non. Entón, que é o que teñen que pensar os produtores, non? Que tipo de xogo queremos, que tipo de público estamos esperando, e despois falar co equipo técnico que hai detrás para asegurarse que é compatible tamén co stream, de cara a nivel técnico. Unha vez se decide, pois veña, así, imos facer o xogo e vai ser un xogo tipo adecuado para stream, normalmente competitivos, non? Suele ser o caso. Xa aí é listar as diferentes, vai me salir en inglés, features. Modos de xogo, digamos, non? Sáleme en inglés, chicos. Os tipos modos de xogo, características do xogo, que vayan facer que o xogo sexa fácil de seguir, que a interface sea visual, sin sela de ler, para que no stream tampouco non moleste moito. No stream hai que ter en conta que hai moitas cousas na imaxen, a parte da interfaz propia do streamer. Entón, todo isto son os aspectos que producción e os diseñadores teñen moi en conta ao principio de todo. Que pasa? Moitos xogos non teñen este procesos. Entón, que ocorre? Que hai moitos xogos que acaban en stream, bombazo, e non estaban pensando para stream. E teñen éxito igual, e faise igual. Eu penso que o 99% dos xogos podense streamear facilmente, despois depende do stream, do streamer. Que a mí só se me ocorre un tipo de xogo que non pode ser streameable, que é algo tipo Outer Wilds, que é unha cousa que é unha experiencia persoal e única, e que se te spoileas todo o xogo, obviamente se non o queres xogar, miraos, pero que creo que tampouco hai ningún xogo que non sexa streameable, a non ser que teña un contenido gráfico que non sexa adaptado para transmitir, algo así, ou non sei, pero sí que creo que todos os xogos son streameables, pero sí que tamén vexo agora moitísimo nas industrias que están parándose xa de fai varios anos, parándose tamén a facer xogos que sexan streameables, incluso dende a forma de publicitar o xogo directamente para que sexa streameable. Sí, porque o mercado é unha publicidade gratuita. Sí, totalmente, home. Exactamente. Pero deberían invertir máis en streamers, eu creo. Estou de acordo. Eu creo que sí, que o están a facer, pero... Para mí, personalmente, unha persoa... Se peca moito nas grandes empresas de fixarse moito no número de seguidores, porque realmente o número de seguidores dunha conta poden ser seguidores que tivo fai 10 anos por un evento que ocorreu e que non realmente son vacíos, non estás facendo nada, pero cando ti estás streameando é xente que te está vendo directamente, xente coa que ti estás interactuando. O sea, para mí non hai maior publicidade que no mundo do stream, porque non me vale de nada que teñas 100.000 seguidores en Instagram que che den like nunha foto 100, ou que che contesten a historia 2. Totalmente. Porque son, ao mellor, seguidores busteados con sorteos, con algún evento no que tivo algún tipo de relevancia esa persoa nun momento específico que despois non ten ningún peso na sociedade nin nada. E o mundo do stream é un moi directo, moi tal, moi cara a cara. É comunidade. É comunidade. Que creedes que vos faltou para chegar a ser tan grandes como Ibai ou Carre? En plan, sona super mal así, escoitada, pero é porque hai persoas que fan o mismo e unha ten máis mérito que outra. O factor sorte é super importante tamén. Estar no momento adecuado, no sitio adecuado, no lugar adecuado. É que, ademais, eu creo que o tema dos streamers máis grandes é moi nicho, sabes? E xa é un grupo
que a xente que aparece nese grupo é porque de repente es amigo de tal, é moi difícil. O sea, crecer ti solo e chegar hasta tan arriba, sen ningún tipo de axuda, ningún tipo de... é moi difícil. Eu personalmente creo que non hai case ningún streamer único que faga algo que non poda facer outro. Creo que o factor sorte conta moitísimo. Sí que considero que Ibai ten un talento brutal para castear, porque eu sigo a Ibai dende que casteaba LOL, porque eu consumía moitísimo LOL. Sí que Ibai, por exemplo, pareceme que ten un talento único para iso. E outra persoa que destacaría moitísimo é Illo Juan, que é o meu streamer favorito, podería decir. Son persoas que, para min, teñen un talento único que é inimitable, que as imitacións notase moitísimo cando están imitando. E logo, por exemplo, destacaría de rapazas tanto a Annie Saxter como a Celen, porque son persoas que teñen unha forma de encaixar as críticas que me encantan e considero que son bastante únicas tamén na súa forma de reaccionar e na forma que teñen de ser nos streams. Pero creo que todo é... non sei, que casi todos os streamers, por exemplo, non me tiredes hate, pero creo que a min o Rubius encántame tamén, ou Gref ou así, pero creo que non fan cousas que digas ti, vale, isto non o podo imitar. Isto é un talento único que eu non o podo recrear de algunha outra forma ou non podo obter ese éxito. Obviamente, eles xa están aí, son esas figuras xa están, pero podría ser Gref como podría ser Paco Pérez, neste caso, baixo a miña opinión. Obviamente, tens que ser un bo comunicador, pero non creo que sexa algo tan na cima como para non poder alcanzar. Hai xente con moito talento e sen visibilidade. E eu creo neste ámbito e moitos máis. O que pasa que neste ámbito é moito, a mellor un pouco máis difícil porque non tes forma de... tes talento, pero non podes formarte para ter máis visibilidade al final. Claro, non é que ti vas a estudar, vayas a prepararte tal ou cal. E moitas veces es que iso, estar no momento adecuado. Eu realmente son coñecida porque houve un programa en Neox que chamábase Top Gamers Academy e saín coñecida por... e que foi unha tontería, foi pola relación que tiña cunha persoa dentro do programa. Por iso realmente foi o meu boom, que eu aproveitei obviamente, pero que non foi talento. Non foi unha cousa de talento neste caso. A ver, sí, pero digo, o boom o mantiven porque pois sabería falar, sabería estar diante da cámara, calquera cousa. Pero un boom que podes ter é que iso, estar no momento adecuado tal, facer comunidade coas cousas que che proporciona ese boom neste caso. E foi o meu caso, eu son totalmente sincera. Estar no momento adecuado, no sitio adecuado. Eu, se me permitides, diría que hai que entender tamén que os Ibais, Cristininis e toda a xente que falamos, temos que entender que hai moito traballo detrás. Ibai non comezou organizando pelexas de... non? Hai moitísimo traballo e moitos anos detrás de non ser ninguén, e de tirar do carro, e de... Por aquí non vou... Salme en inglés, pivotar, dixen en galego, sí. Pois pivoto, cambio, veña, pois intentamos por aquí. Eu teño un par de... O meu sobrinho, o maior, tamén está no momento dado interesado no stream. Eu fixenlle unha pregunta e dixenlle, cal é o teu referente? Volvendo ao que comentaba antes, dos referentes, a importancia de coñecer a falar con... ver como que fixo e tal, non? El dicíame, o meu referente é Ibai. Eu pregunteille, vale, volvendo ao tema dos valores e ao do que te motiva, que estaba facendo Ibai en Noite Boa? Estaba traballando. Ti queres traballar en Noite Boa? Outro referente, Cristiano Ronaldo. Sí, porque quero ser xogador de fútbol, Vale. Ti sabes como é a vida dun xogador a ese nivel? Porque entre semana, entreno, a fin de semana, viaxe, partido. O descanso o luns. O que descansa. O Cristiano Ronaldo non descansa, polo que sei, está entrenando todo o día. E entender un poquinho como che vai impactar o que queres chegar na túa vida. Realmente é o que queredes entender, non? Daí a importancia, penso eu, comentas, non? De estar no sitio adecuado, no momento adecuado. É unha combinación entre moito traballo
porque se ti non tiñas unha carreira de base, un traballo de base, non ias a estar no sitio adecuado. Coñecer a xente adecuada tamén, tirar deles para que che aconsellen, e se tes sorte, ainda por riba, collelo o tren e montas. Pero tens que estar na estación. Totalmente. Traballo. Traballo. Quisiera saber cuando se decidieron al mundo del streamer y le comentaron a sus padres si las apoyaron o no. Al principio me decían, si dedicases el mismo tiempo a estar en el ordenador, a otras cosas. Y luego cuando no estaba en el ordenador me decían, ¿qué haces que no estás streameando? Básicamente, eso opinaron. No meu caso foi moi parecido. Eu traballaba e facía streams, vivía cos meus pais no momento que comecei, a ver, é o que eu xogaba moitísimo. Entón, se iba a xogar igual, pero ia a gañar diñeiro facendo, pois, pa diante. E ao principio era en plan, pasas demasiadas horas, tal, seguíanme dicindo, pero eu facía a miña carreira, facía a miña vida e ia a traballar igual. Cando puiden deixar o traballo que tiña, que eu era teleoperadora, que é unha das peores cousas que fixen na miña vida, comercial primeiro e logo teleoperadora, aí sí que xa deixaron de dicirme calquer cousa. Agora vivo só, obviamente, fago o que queiro, pero sí que a miña nai sí que me dicindo moitas veces pasas demasiadas horas no ordenador, aínda que este facendo stream. Pero bueno, nunca tive maior problema, porque quería ser actriz, entón xa se partes da base de que queres ser actriz, estudas arte dramático, non estudas realmente o que os teus pais esperan de ti, no meu caso, bueno, que tampouco tiña outra cosa a esperar porque sempre insistí moitísimo con iso, pero xa tiña o camiño bastante aplanado dicir que quería ser actriz, entón tampouco foi unha gran sorpresa. No meu caso, eu penso que meus pais sempre me levaron moi ben, sempre me deixaron facer o que eu quería, típicas extraescolares, non? Pois veñan, que te queres apuntar? Pois non sei, veña, vamos a apuntar a informática e baile galego. Pois baile galego deixeino porque non doíamos brazos, a bestia parvazo, depois de iso, e informática seguín. Estudei a carreira de traducción e cando estaba estudiando a carreira de traducción xogaba moitísimo WoW porque foi un momento que sabía expansión, bueno, daquela, historias. Eles, como levaban, era mentres ti saca a carreira, és responsable da túa vida, das túas decisións, consecuencias, é así. O sea, ti decides facer isto, estas son as túas consecuencias. En xeral, eu dicir que meus pais apoiaronme toda a vida, pero tamén deixaronme tomar as miñas decisións e sempre me guiaron, dixen, ti verás o que faz, eu penso que por aquí, por alá, ti verás o que faz. Logo que decimos moito traballo e moita sorte, eles entenderon que había un beneficio. Eu tamén tive a sorte de que estuve xogando dediquei moitas horas a World of Warcraft e conseguí un traballo como traductora con Blizzard para World of Warcraft. Entón foi moi claro o beneficio de, vale, coñeces un produto, pois traballas traducindo o xogo. Perfecto. Que non lle gustou tanto que marchar a Londres, que marchar a Francia, que volver a Galicia 15 anos máis tarde. Pois iso xa non lle gustou tanto, pero é o que é. Pois nada máis. Moitísimas gracias por... No, acabouse. Acabouse.